the age of miracles. A pocket-sized, folding, electronically controlled, motor-driven, single-lens reflex camera that quite simply does the impossible. Come a bit closer. Focus. Frame. Touch the electric button. Saco yo polvo o corpo, guardado está no fondo. Coido que xa leva agardando abondo. Desexa dos meus dedos que te levan ao obxectivo. Limpo, si, é moito máis sinxelo. Imos disfrutar desconectados, colgados por correas, atados. Balanceámonos, miramos, observamos, esquivamos. Sigamos ambos, abrazados, sempre brillamos. Correndo no campo, agochados nas cidades. Pateamos canexóns para topar deidades, para levar a realidade. Boa imaginación, que abrande cualidades. Demande, depende, defunde, desnudo, presente. Xerta gratitude como o arte nesas lentes. Vente, pode que te conectes a esta aventura permanente. Un implante no meu corpo artificial dispara. Non hai mampara que filtra a súa bala. Non hai descanso nesa ráfaga que se engatilla. Non hai como esquivar a súa mira. Podes correr, podes fuxir, podes chorar e rir. Podes rezar, podes arder, podes gritar ou prohibir. Podes morrer, se estás a ver o que estou a conseguir.